1.500 persoas sumáronse o tétrico percorrido da Andaina da Santa Compaña de Rianxo. Non faltaron os sustos nunha cita na que se percorreron máis de 9 kilómetros. Era unha cita moi acardada e tras o barón do pasado 2023 a Andaina da Santa Compaña de Rianxo non defraudou. Preto de 1.500 persoas sumáronse esta actividade única na comarca na que se percorreron 9 kilómetros, pero non foi un itinerario habitual. O principal atractivo foi un túnel terrorífico que se estendía ao longo dun quilómetro e estaba cheo de sustos que conectaba o Urille con Taragoña. Para terroríficos cemiterios e máis criaturas sementaron o terror entre os camiñantes nesta andaina que se celebrou de noite en compañía da Santa Compaña, que tampouco faltou. Tratase dunha cita única, polo que ninguén quería perderse a oportunidade de vivila. Por iso chegaron á localidade de Rianxeira persoas de diversos puntos de Galicia e de idades moi variadas. para poder realizar esta actividad nocturna organizada por barbante roda con la colaboración de protección civil.